raíñas. En Reporteiros achegámonos o día a día destas mulleres que teñen que facer compatible a súa vida familiar e laboral coa práctica dun dos deportes máis exixentes e duros que existen. Saliron a tope e realmente o primeiro largo foi bo, a ciaboga foi sensacional e o segundo largo foi extraordinario, vamos, inmellorable. Ao acabar a regata, ali chegaron pola rampa e ali todos aplaudían a elas. O sea que, nese sentido, sí, poden ter algo de rencor e poden ser, pero, bueno, saben admitir, en verdade, quen é o que gaña no mar, ¿no? No tengo ya ninguna cicatriz, pero lo que es en la temporada de invierno, por ejemplo, sí que sufrimos más. Las manos sufren un montón. A mí personalmente compénsame. É o meu vicio, hai quen lle gusta fumar, hai quen lle gusta salir, a min gustame remar. Sempre din os galegos que un non é remeiro hasta que está na concha. E moitas veces, máis que ser campeón de España, o que lle importa un remeiro é poder competir na bandeira da concha por todo o que rodea a iso. Soden ser bastante comprensivos. Ao principio non entenden que teñas que andar apurado, que lle pidas días ou tal, pero despois miranche contenta, miran que lle ensinas as medallas, miran que sales no periódico, empezan a entender un pouco a cousa, ao final sí que acaban sendo bastante comprensivos. Cando vou ao reparto teño que baixar moita carga, hai xente que queda así un pouco sorprendida, din, oye, botoche unha man? E digo, non, home, non, tranquilo, que son remeira. E descargo as bolsas sin ningún problema, vamos. Trabajo en una notaría en Redondela. El horario que tengo en el invierno tengo una jornada partida, de lunes a viernes, por las mañanas y por las tardes. Entonces, unos días salgo a las 7:30 y ya vamos directamente a entrenar. Y desde las 8 hasta las 10:30, 11 que nos da, incluso un poquito más tarde, salimos de entrenar, entonces ya vamos para casa, pero así casi todos los días. Trato moitos clientes de hostelería, e sempre pois parase un ratiño a falar e tal, e sempre lles comento pois eso, de que é a miña afición, é o meu día a día, entón de que lles vou a falar? Pois do remo. Entón, cando me miran no periódico, se están atentos nos bares, eso, sempre teñen o periódico diario, e dinme, oye, que vin algo de remo no periódico, non serías ti, non? Home, son eu. Entón estaban aí un pouco enganchados, algún hasta chegaron a ver as regatas pola tele. Muchas veces una va a entrenar para poder también desconectar un poco del tema del trabajo, pero aún así siempre hay algún comentario que comentas con la amiga, le comentas, pues hoy, por ejemplo, por la mañana me pasó cualquier historia en el trabajo y así, pero bueno, normalmente se suele desconectar. Pasan nas tendas de roupa que che di, non, esta talla é para ti, e digo, cuidado que de espalda engaño. E as chaquetas sempre as collen máis grandes, pero bueno, esa é unha curiosidade aparte. Silvia, ¿cuándo empiezas los entrenamientos? Pues, según me dijo el entrenador, empezamos esta semana, el miércoles. ¿Y ahora? ¿A qué os dedicáis? ¿Vais a preparar ya la liga o campeonatos? ¿Qué tenéis? En principio estaremos en tierra, en el gimnasio, para prepararnos un poquillo ahí el fondo, y después empezamos ya en enero o en febrero a preparar el batel. Home, sí, pensas no futuro, a verdade prefires non pensar moito. Sabes que estás limitado, non é un deporte olímpico, sabes que non vas a vivir del, e lévalo un pouco día a día, pensando en que chega un momento que o traballo ou calquera outra condición da vida vais obligar a deixalo. No, no puede ser profesional, porque en los chicos es muy diferente, hay mucha rivalidad. Y al ser un deporte siempre de chicos, siempre se va a apostar más por el tema de las regatas de chicos que de chicas. Las chicas todavía nos estamos iniciando, como quien dice, en estos temas. Tens que pedir a tarde do viernes, tens que facer o de todo o día pola mañán, meterte nunha furgoneta 8 horas pali de paliza, o día seguinte remar, o seguinte volver a remar, meterte na furgoneta con un bocadillo e volver para Galicia o domingo, pero vamos, a toda leche. E o luns volver a traballar. Que entendo que o luns é o peor día da semana. Sí, cando estamos competindo o luns é o peor.
traíña está composta englobada por unha asociación de clubes que son Meira, Bueu e Cabo de Cruz. Comparado coa masculina, pois falta moitos cartos, os clubes sempre se basaron pois na traíña masculina, que en certo modo é que trae os cartos po clube, porque é a que ten os patrocinadores en todo, entón elas, pois, todo é unha evolución, non? Agora empezan a entrar máis patrocinadores para nós, están chegando máis cousas, o ano pasado, pois, Mecalia deunos unha palamenta, que competimos este ano con ela. Agora estamos preparando a ver se conseguimos unha traíña nova, porque a que estamos competindo, pois, xa ten 11, 12 anos, é un poquinho veña. Xuntalas é moi difícil. Unhas estudian, outras traballan, hai exámenes, hai horas de velada, xuntalas é moi difícil. Unha semana de traballo, elas chegan aquí, cámbianse, hai que conseguir que cambien o chip, que non estén a pensar todo, que se centren no que é o traballo. Aí, chego e agarro o barco. Solo un cuarto, solo a brazo. Aí, fora para. Aí, fora para. E brazo rápido. Aí, fora brazo. Isto é a primeira parte da palada, e con que empezamos a remar normalmente para quencer un pouco os brazos e as pernas, para que vayan collendo xa un pouco o sexto da entrada e agarrando ben o barco. Son un grupo de mozas que veñen desinteresadamente, elas non veñen a gañar cartos ni veñen a facer nada, só veñen a facer deporte. Saben o seu traballo, que a veces é moi duro, que salen igual ás 9 da noite, cando o entrenamento das 8. Chegan aquí moitas veces, pois, sin motivación, ¿no? Porque a maioría estamos no mar e elas teñen que estar en terra, traballan coa mesma ilusión, siguen pelexando polo mismo, e por iso, por nada. Historia, chicas! ¡Va que hacemos historia! ¡Vai! ¡Sigue! ¡Sigue! ¡No! ¡Están por papas, chicas! ¡Están por papas! ¡Creéroslo, chicas! Chavalas que viñan novas, que viñan casi como que di sin currículum deportivo, ¿no? Chavalas que levan competindo moitos anos, pero en realidade pois con poucas victorias e poucas cousas claras, ¿no? Foi un equipo novo, hubo que xuntalas outra vez, volver a coñecerse. Pasaban dos silbidos, como pode pasar nun campo de fútbol, os aplausos. Pois con iso xa che digo todo. Pode haber rencor po ano e volvemos a gañar? Probablemente, pero penso que saben recoñecer perfectamente quen gana e quen non gana. Esta é a sala de trofeos e bandeiras que temos aquí no clube. Esta bandeira é da Liga Galega, que ganamos este ano. E logo tamén temos a Icurriña, que esta xa é do ano pasado. E logo aquí temos a da Liga Galega, que tamén é do ano pasado. E logo a concha debe de estar por aquí, pero entre tantas bandeiras non se sabe. Este ano iban como víctimas, un pouco polo que pasou na Liga, que os enfrentamentos que tuveran contra unha das traíñas que competían directamente, que era de Guetaria Tolosa, perderan na Liga os 3 enfrontamentos directos que tuveran. Este ano foi a concha, eu creo que a concha máis bonita, casi máis emotiva, por toda a polémica que houve na Liga, por todas as dúbidas que había sobre esta tripulación, o cambio xeracional, novas remeiras, marcharon titulares do ano pasado. Foi un ano especial este, unha concha moi especial. Que a concha acollese a traiñeiras femeninas non é máis que unha evolución dos tempos. Creo que para a historia será sempre lembrado quenes foron os primeiros gañadores, porque quen gaña na concha, o sea, estar nese palmarés é realmente moi importante. Sempre se di que a concha é como a Olimpiada do Remo.
É algo espectacular, é un crisol aí de afeccións, hai, sempre se di, sobre unhas 100.000 persoas na bandeira da Concha, con unha barbaridade, hai localidades que arrastran 15.000 persoas así só para estar ese día. É un espectáculo económico porque se moven moitas apostas, un espectáculo mediático porque paraliza medios de comunicación, sobre todo do País Vasco, tamén de Galicia, pero sobre todo do País Vasco, e sobre todo un espectáculo social, de convivencia. Eu creo que os espíritus do deporte están perfectamente reflectidos na Concha. A mediados dos 90, os equipos galegos empezaron a destacar na bandeira da Concha, os equipos masculinos, e a partir de aí houve un éxodo total, digámoslo así, de remeiros, dos remeiros de máis calidade para o País Vasco ou para Cantabria, e a ver se no remo feminino vai acabar pasando o mismo. Este ano, quizáis vai ser o ano clave, o ano de saber se Galicia pode manter o seu nivel, se Galicia segue sendo unha tripulación casi imparable, ou se realmente o remo vasco dá un salto de calidade. Porque si necesita ese salto de calidade por esa presión casi mediática que hai no País Vasco de hai que gañarlle dunha vez a Galicia. Non pode ser que Galicia, 3 anos consecutivos, estea arrasando no remo femenino. A victoria foi impresionante, pero o recibimento foi ainda mellor, Mira, mira, mira que bandeira. Empapamos, El champán. El champán. Qué tremendo champán. Toda la gente aplaudiendo. Todos de azul. ¡Ah, Lucía! Que dándolo todo en la furgo, ¿no? Esa foto es muy grande. Con la bandera. Ahí está la bandera. Casi te lleva rastro. Los de Urdaibai no se despegaban, Mira cómo aprovechaba el chavalito. Ostras, yo estas fotos no las vi, Ah, las tengo yo. Joder. Una que para el año repetimos, ¿no? Hombre, solamente sea por la fiesta. Pois ogallá consigan, señores, ese sponsor que tanto necesitan e co bo exemplo que las transmiten. Nos deixámolos xa coas noticias da segunda edición do Telexornal. Agardámolos, xa saben, a semana que ven. Gracias.